A escritora Anxos Castro Parada presenta a súa escolma poética na Pobra do Caramiñal. A obra é unha recompilación de versos que escribiu dende nena. O auditorio do Museo Valle Inclán encheuse esta fin de semana para coñecer o primeiro traballo da veciña pobrense Anxos Castro Parada. Conversas comigo mesma e emociones arrítmicas é a primeira obra publicada da escritora que nunca pensou que vería a luz. A idea nunca foi de publicar, evidentemente, como xa o dixen en outras ocasións, solamente escribía pois para plasmar pois a veces frustracións, carraxes, eu que sei, algo de risa, o que se me ocurría non, o que me chivaba a musa, que era o que dicíamos, ben de noite, a facerme trampas, despértame, e interrompeme o sono. Hai veces que paso días dormindo 1 ou 2 horas, digo, me cago na leche, pero xa está aí, deixame acoller, se non escape non volve. Non, e bueno, entonces pois sigo facendo así. Trátase dunha recompilación de versos que escribiu dende nena, tanto en castelán como en galego, que reflicten os seus pensamentos e sensacións. A primeira fixena, que é a que quixen empezar o libro, foi xa que me agardou miña nai, hasta cando me casei, gardoume este máis a segunda, que é unha redacción que me mandaron, bueno, de escribir ao meu pobo, e máis á súa xente, non tiña lá moita idea, pero bueno, empecé por aí, non? Unha vez que me esgardou, e me dou despois de casada, digo, ostra, pois, mira, quixera empezar o libro con elas. A primeira de moita carraxe, porque castigáronme, evidentemente, castigarme sin vacacións, e iso enfadoume moito. A parte, xa estaba enfadada co mundo, porque era adolescente, e estaba cabreada con todo Dios. O sea, o que facemos... Non todos os adolescentes, pero algúns somos uns adolescentes, que a min dicía a miña mestra de literatura, Angelines, chamaba Angelines, os adolescentes debieran de morir con 13 anos e resucitar aos 18. Eu non entendía moi ben polo que, me dixo eso, pero doume corte preguntarlle. Cando eu casei e tuve fillas adolescentes, digo, agora entendo a pili. E bueno, foi así por que empecé. Conversas comigo mesma e emocións arrítmicas é a estrea de Anxos Castro, que xa contaba con experiencia poética. A escritora participou en varios centames con poemas que resultaron seleccionados e formaron parte de antoloxías.